mantiene una estabilidad, pero creo que la verdad que es muy difícil que en nuestro equipo haya muchos jugadores con pocos minutos. Creo que salvo Carlos Martín, Marc, y después los demás creo que han jugado bastante. Y creo que de eso se trata, de formar un equipo con mucha competencia interna, con muchas posibilidades y características distintas. Todos los partidos no son iguales, y bueno, está el entrenador que interpreta y entiende que en un partido necesita una característica o una búsqueda para lo que se imagina. Y bueno, y Alex está en la misma situación que los otros 21 de campo que tenemos, preparado, con ganas, con entusiasmo, con ilusión. Y bueno, cuando le toque, esperemos que sean 10, 60 o 90, que lo haga muy bien. Radio Marca Coruña. Marcador Coruña. Sergio González. Hola, ¿qué tal? Saúdos, moi boas tardes, benvidos e benvidas a este novo Marcador Coruña. Estamos a golpe de luns, despois de ese golpe a nivel emocional de unha nova derrota do Deportivo da Coruña nesa xornada número 10 nos campos do Sport do Sardinero, onde ali o Deportivo da Coruña caeu por 2 goles a 1, e mira que o partido comezaba ben con un gol, neste caso anotado por Mantilla en propia portería nos 10 primeiros minutos de xogo, despois dun bo pase cara dentro do área pequena de Mario Soriano. Unha xogada que todo o mundo pensaba, prevía que ia acabar en gol. En este caso tocou Mantilla, pero tamén estaba no segundo poste agardando as súas opcións a nivel ofensivo Zacaría Eraxuri, que foi o dianteiro centro titular como a última xornada de Liga en lugar de Samuel Mulati. Despois poñeremos en riba da mesa esas dúbidas que poden aparecer ou non, dependerá dos nosos convidados no día de hoxe, sobre esa parcela de dianteiros na que sí que é verdade que hai un 2-2, sobre todo que aporta moito, como é o caso de Mulatiri, moito a nivel ofensivo, pero sí que é verdade que estamos a empezar a botar de menos eses goles. Rescataremos un comentario desta mañá onde Chuchi Pereira dicía aquilo de que, claro, o Racing ten xogadores determinantes. En este caso, o que marca os goles, o que xeras xogadas de perigo foi o dianteiro, cosa que bótase de menos no deporte. Tamén tiñamos comentarios opostos, como o caso, por exemplo, de Juan Jordi esta mañá, que dicía que non botaba de menos ese ámbito goleador, non se preocupaba por esa ausencia de tantos por de agora, tanto en Mulatiri como en Zacaría Eraxuri, especialmente no dianteiro italiano. Agora comenzamos a ronda de saúdos dende o Fire Capitano aquí no barrio de Matogrande. Está pechado para nós, ainda non está aberto ao público, pero despois sí que poderedes vir por aquí. Empezo saudando, o teño a miña dereita, está por aí Peli, o noso profe. Que tal, Peli? Boas tardes. Hola. Agora, o micrófono. Agora, sí. Agora sí. Non o tiña aberto. Agora. Moi boas tardes, Sergio, que tal? Moi ben, tamén sigo saudando a máis convidados. Teño por aquí, ademais, outro día viña cunha camiseta de fútbol, hoxe ven, ademais, cun chándal da Federación Galega de Fútbol. Sí, amósame tamén camiseta de fútbol. Moi boas tardes, Adrián Menéndez. Hola, que tal, Sergio? Hola, ahora sí que te senón. Que tal, Sergio? Moi boas. A ver, Peño, ti fixeses poucas veces o programa do luns conmigo, pero eu sempre os luns vou xogar a fútbol despois, así que veño preparado. Tamén te digo que a miña camiseta de hoxe é bonita, o chándal tamén, pero a de onte de Peli, a que trouxo ao partido, bueno, a analizar o partido, era moito máis chula, unha camiseta rusa. Sí, de la antigua Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas, de la URSS, además de muy retro,
con un nome grabado de un xogador que fixo época no fútbol por aquelas datas, que era Igor Belanov, que a mí non me soa moito, a Sergio seguramente tampouco, pero bueno, a xente... Un dos membros, entre outros moitos, Oleg Blokin, Zafarov, Mikhailichenko, Demianenko, do gran Dinamo de Kiev de Valery Lobanovsky, que foi un dos equipos que amosou certas cousas distintas no seu tempo, gañador entre outros trofeos do Teresa Herrera, cando Teresa Herrera sí, señor, aí está o... Tremendo. Este son é moito. Sí, señor, a antigua Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas. Bueno, tremenda. Xa mandarás foto peli desa camiseta. Tamén temos por aquí con nos a Carlos Alberto Sánchez. Moi boas tardes, que tal? Que tal? Moi boas tardes. Bueno, xa falando das camisetas, a túa camiseta era do PAOK, non? Non, dun equipo que xa non existe. A que teña aquí, sí, que desapareceu un par de anos, un par de anos. Sí. Bueno, pois imos empezar a falar do partido de onte. Peli onte na radio nese Marcador Coruña, así que tamén falou bastante do encontro. Un partido que, como dicía nesta apertura de programa, comezaba ben con esos primeiros 12 minutos do Depor, onde chegaba o tanto, neste caso en propia de Mantilla, pero dende aí vimos unha cousa quizá que pode preocupar un pouco, e máis visto nos últimos encontros, que o Depor botou a súa posición máis cara atrás. Adri, o Depor que botouse a defender. Sí, o que sucedeu. É certo que ao inicio foi bo con ese gol que marcou o Depor. Comentámoslo na retransmisión, non? Que non nos gustaba iso, que se botase tan atrás, porque o Depor non defende ben cando se bota tan atrás, non? Si que lle custa. E ademais hai cousas que a mí non me gustaron en canto ao posicionamento do equipo, do bloque e tamén de xogadores. De feito, onte tamén comentamos na retransmisión, nas notas con Peli, dicía eu que metía a Granjeira como defensa na hora de valorar, pero que non sabía se xogara de defensa ou no medio centro. Cando saíron as alineacións ao principio, tamén contábamos que Villares fora a ser o lateral dereito, non? E finalmente non o foi. Para min foi todo un pouco raro o de onte. A decisión inicial coa alineación, despois o posicionamento, despois dos xogadores, despois o bloque do equipo cando estaba xa gañando, e ademais estaba xogando ben ao principio. Foi todo un pouco raro. Para min non me gustaron moitas cousas, non me gustaron tamén outros partidos anteriores, e agardo que se corrixan para os seguintes, porque é certo que non hai que estar preocupados ni moito menos, pero hai que correxilas para que non volva a suceder. Carlos, o equipo saía cunha aparente, entre comiñas, normalidade, polo menos no aspecto defensivo, porque xa habíamos a Loureiro e Barcia como parexa habitual de centrais. Na esquerda estaba Coagliata, pero chegaba ese misterio que resolvíase con David Mella como lateral dereito, carrilero dereito, extremo dereito, que foi unha das posicións que ocupou ao longo do partido. Bueno, non era unha posición que fose inédita para él, porque lembraremos que o ano pasado, cando con a ausencia de Escudero, con idea que hubo problemas precisamente para cubrir o lateral, tamén tirara desa mesma fórmula. É verdad que despois de que despediron a idea que Mella, xa creo recordar que non volveu a esa posición, polo menos de partida, non? Bueno, quero dicir, non é unha posición evidentemente descoñecida para ele. Eu creo que buscaba aí o adestrador un pouco a súa velocidade, non? É dicir, que ten longo recorrido, moita verticalidade e velocidade, pero bueno, é verdad que creo que non é a posición máis cómoda para él, e bueno, en calquera caso, cando o equipo necesita, pois pode ser un plan B, non? Pero evidentemente o equipo costoulle moito o partido. Empezou ben con ese gol que se atopou, vamos a decirlo así, na que, bueno, estaba con bastante iniciativa, pero o que pasa é que despois eu creo que tuvo un nubarrón moi grande que non se soubo desprender ata que se viu co marcador de volta, e entón aí, bueno, claro, necesidade obriga, sobre todo cando ti tes certo liderazgo, tes que demostrar que realmente o tes. Non lle chegou,
Entonces, bueno, o tema de Mella, xa digo, non me parece sorprendente, porque me parece un recurso que xa se utilizou en algún momento, non solamente por Hidalgo. Esta mañá, Peli, recibíamos unha mensaxe dun ointe que decía: non quero xogar a ser adestrador, pero o máis sinxelo, para non complicarse a vida, non sería meter directamente a Lucas Nubi no lateral dereito, xa está, en lugar de Mella? Para mí sí, é unha opinión moi personal. Para mí sí. Explícome. Para min desnaturalizas moitísimo menos o longo da manta. Eu creo que o Deportivo agora mesmo está nesa típica reflexión coloquial que se pode facer ao marxen de tecnicismos sobre a teoría da manta. Creo que é máis que palpable que o Deportivo agora mesmo ten máis atrancos defensivos en un contexto determinado do xogo, nese posicionamento medio baixo, que no aspecto ofensivo. Entón, por que? Polas capacidades e as condicións dos xogadores, principalmente dos centrais que ten. Non son centrais de domiñar área, non son centrais de domiñar liña, non son centrais que sexan contundentes tanto na defensa do centro de remate como no do ataque directo. Son máis centrais correctores, é dicir, son centrais que se encontran moito máis cómodo correxindo situacións pechadas do xogo defensivo que situacións demasiado abertas, como implica orientación, manexo de perfis corporais para defender ataque directo, sensacións de manexo de línea de altura, de cando bascular verticalmente, de donde parase, que eso require unhas capacidades e uns conceptos. Os centrais do Deportivo non se encontran cómodos defendendo a 15 metros da súa portería. O primeiro aviso o vimos o día de Leganés, na primeira parte. Depois corrixeuse e o equipo sufreu menos e foi capaz de empatar. Continuou agravándose o día de Eibar, sobre todo na derradeira media hora. O outro día en Málaga tamén houve problemas defendendo tan longo e tan preto da portería de Germán, e onte volveu a manifestarse outra vez. Despois, que creo que todo hai que decilo, a min foi un dos primeiros que me sorprendeume a posición de Mella. De feito estábamos na previa, verdad, Adri? Sí. Eu apostaba, ademais o dixen textualmente, voume tirar a piscina sin auga. Posiblemente terame que recoller a Cruz Vermella, pero voume tirar a piscina sin auga. Eu contaba con Villares de lateral, pero ti e todos, máis que nada tamén polas características dos xogadores ofensivos do Racing de Santander, esa banda esquerda con Mario e con Íñigo Vicente. Bueno, Antonio Hidalgo optou por Mella, e creo que tamén é de xustiza recoñecelo que nos primeiros 20-25 minutos o equipo non estivo mal. No, claro que non. Con Mella aínda de lateral. O equipo estaba ben traballado con Mella de lateral, con esa solución de Grajera e as condutas defensivas que estaba tendo, que despois tamén se vían acompañadas por un posicionamento moito máis medio alto que o que vimos despois ao longo do partido, sobre todo nos últimos minutos da primeira parte e no comezo da segunda, e con a capacidade que tiña tamén por outra parte o equipo de darlle circulación ao balón e de estar cómodo co balón. Creo que tamén é de xusticia recoñecelo, que o equipo estaba ben preparado para ese plan inicial. Pero Peli, te recordas a época na que Idia quizo colocou tamén de lateral, non? Sí. Foi un partido nada máis, non? Un ou dous, non sei, estou seguro. Que fora circunstancialmente, evidentemente, por a situación do equipo, pero bueno, non fixera mal ese papel de lateral, porque... No. Antes da túa resposta, Peli, temos que falar con Xoan Alberto Rivero, porque sabe de alguén que son moi fan do Depor. Sí, señor, pero a ver, pode ser fan do Depor ou moi fan do Depor, claro. Pois se queres coñecer de preto os teus ídolos, este 22 de outubro ás 5:30 da tarde vai a tenda Movistar da Praza de Pontevedra 12 e poderás coñecer a Zaca e José Ángel, os xogadores do equipo deportivista. Ademais, poderás participar no sorteo de camisetas do noso equipo. Isto sí que é un recordo futboleiro para toda a vida. Estadio Movistar, La Liga. Isto sí que é fútbol. E ali estaremos nós tamén, os da Radio Deporte.
Escoitas Marcador Coruña. Pensamos na calidade como algo que se mide en estrelas. Pero ese calidade fose un sabor, un son, un descanso, un camiño, un respiro. Ese calidade fose un lugar. Galicia Calidade. Xunta de Galicia. Rodex Neumáticos. ¿Necesitas arreglar tu coche? Elige Rodex. ¿Quieres cambiar los neumáticos? Apuesta por Rodex. Rodex Neumáticos. Espíritu Santo en Sada. Y en Coruña en Capitán Juan Varela. Al lado de los juzgados. Y en Torres Quevedo en La Grela. Rodex Neumáticos. Todo sobre ruedas. ¿Pensando en pizza napolitana con masa madre y al horno de leña? ¿Quizás te apetece una auténtica pasta fresca casera? ¿O prefieres probar verdaderos cortes americanos de carne al puro estilo Steakhouse? No tienes que decidir. Pásate por Fire Capitano en Mato Grande y disfruta de la más sabrosa cocina italoamericana en un entorno cuidado y único. Y si estás de sofá y mantita, te lo llevamos con Deliveroo o Globo. Fire Capitano, we are waiting for you. Es fan, pero moi fan do Depor? Queres coñecer de preto aos teus ídolos? Este 22 de outubro ás 5:30 da tarde ven a tenda Movistar da Praza de Pontevedra 12 e poderás coñecer a Zaca e José Ángel. Ademais poderás participar no sorteo de camisetas do teu equipo. Isto sí que é un recordo futboleiro para toda a vida. Estadio Movistar La Liga. Isto sí que é fútbol. Marcador Coruña. Continuamos cuando son las 7:16 minutos, pero mira, antes de continuar neste marcador Coruña, vou volver contigo, Xoan, porque tes cousiñas para nós dende Arduma. Iso é, agora un consello de Ardumas, xa sabedes que son expertos en metacrilato e tamén en rotulación, e que ofrecen un servicio integral de fabricación, deseño e montaxe levado a cabo, por suposto, polos mellores profesionais, os de Arduma. É unha empresa líder aquí na cidade da Coruña, están na rúa Manuel Ferrol, número 9, e na súa web arduma.com. Agora sí que continuamos. Antes o deixamos na palabra de Peli. Sí, no, eu creo que ao marxen de moitas máis reflexións tácticas, eu creo que o Deportivo agora o que ten que, bueno, o que lle debería de preocupar ao corpo técnico é buscar solucións a esa endeblez defensiva cando o rival ou cando o Depor xoga demasiado hundido. Eu penso que é unha consecuencia, moitas veces pode influir o rival, pero ti tamén tes que asumir. Por iso eu decía a teoría da manta. Si tapas a cabeza, destapas os pés. Si tapas os pés, destapas a cabeza. Con que tes menos risco de coller un resfriado? Tapándote a cabeza ou tapándote os pés? Eso é o que ten que valorar un pouquiño agora mesmo Antonio Hidalgo. Eu o teño claro. Eu co potencial ofensivo e o aspecto diferenciador que ten o Depor na parcela ofensiva, eu apostaría por un posicionamento moito máis alto, porque ademais é que o Depor xa xogou nese posicionamento e xa estivo moi cómodo, rindeu moi ben, e os centrais, por exemplo, son máis feitos para ese posicionamento que para o do bloque baixo. E por outra banda é que potencias algo que ten o Depor con moita diferencia sobre os restos dos equipos da categoría, o talento ofensivo que ten o Depor en posicións moito máis avanzadas e moito máis preto da portería contrario, elevando o partido a campo contrario, para min podería ser moito máis diferencial. Que despois podemos falar de si é o rival o que che obriga, que si ti ou os xogadores por tendencia a defender o que tes reculan, pero eu creo que desde o punto de vista do adestrador, Antonio ten que buscar unha solución para potenciar primeiro eses xogadores e minimizar esas capacidades que lle están lastrando ser un equipo moito máis solvente desde o punto de vista defensivo. Estou moi de acordo, Peli, contigo, moi de acordo. A ver, o que tes que facer é destacar o que tes ti positivo, facelo máis positivo aínda. Entón, se tes xogadores que son rápidos e que non son contundentes atrás, pois saca a defensa, que teña espacio atrás na espalda, pois que teña. Mira, dicíame a mí na escola de adestradores, recordo a Pose sempre, que dicía, adiantar a defensa non é ser máis valente.
non ten por que selo. Igual é porque eu non estou confiado a xogar atrás, defendendo atrás, claro. Entonces pois o que teño que facer é sacala. Eso non ser valente, ser máis lóxico no que tes ti, non? Se tes esas condicións nos centrais que son moi bons para unha cousa e non tanto para outra, pois explota as cousas positivas e que se noten menos as negativas, non? Entón pois sí, o de sacar a defensa máis adiante, e ademais así tamén evitas os espazos que hai entre o centro de campo e a defensa, que nas transicións defensivas están perxudicando moito tamén, non? Porque a ver, compañeros, eu négome que posiblemente falteme toda a información do mundo ou incluso máis, que unha soa baixa como a de Ximo poida condicionar tanto a nivel primeiro defensivo e despois polas decisións que tes que adoptar para cubrir esa baixa, claro, o aspecto ofensivo. Es que está, a min era o que quería comentar agora. Négome e recoñezo que posiblemente falteme toda a información do mundo. A mí o que me dá a sensación é de que esas circunstancias están complicándolle a vida ahora mismo a Antonio, e que non encontra digamos como completar ese puzzle, pero con confianza, decir, porque evidentemente fórmulas hai sempre mil. Hai hoxe fíxeme moita gracia o grandísimo Mauricio Escudero como reacciona sempre ca súa hemeroteca, e entonces tira de unha frase de Arsenio Iglesias, non dice, bueno, non creo en tácticas, o que sei, orden, o de sempre, non, orden e talento e patatín patata. Está genial, non? Porque además orden e táctica, sempre todo por aí. Sí, porque e é certo, déixame de sistemas para arriba, para baixo, para non sei que, para non sei onde, o que teño que meter o equipo ben ordenadiño e que faga as cousas que ten que facer, non? Entonces a min esa sensación é que me provoca, porque claro, cando tú empezas a facer estos cambios, non, que algún chama ataque de entrenador, eu non me parece, e no caso de Antonio Hidalgo desde logo me nego a dicir eso, porque me parece que un tipo que é currante, sí, e que se ve que o equipo está traballado, e ademais pudo non acertar, podemos decir, pois non acertou, vale, e que o mellor ten que reflexionar sobre o que pasou onte, bien, pero eso me dá a sensación efectivamente de que esa baixa de Chimo, e ao mellor cando faltaba Mella e tal, porque realmente os resultados de zozobra viñeron por aí, non? É dicir, cando empezan a faltar algunhas das pezas nas que el confía máis e que evidentemente tamén lle dan ou lle aportan outro valor ao equipo, non? Entonces, bueno, non sei, claro, evidentemente como a ti, ou bueno, ti seguramente polos entresijos dos adestadores saberás algo máis, pero falta esa información de primeira man de que pasará pola cabeza de Antonio Hidalgo sobre esas baixas, claro. Podes facer varias reflexións, Carlos. Ahora que estamos pensando en voz alta, podes facer varias reflexións. Pode ser que eu creo que é un feito que non confía en Arnau, por poñer a mensaxe de onte, claro, por poñer nomes, por temas de lesións, por exemplo. Eu creo que non confía en Arnau porque non lle convencen as súas prestacións. Vale, deixémolo aí. Creo que Nubi de central non lle convence. Creo, de central non convence. Quien lle convence máis de lateral, eu concordo con esa apreciación. Eu hoxe, por exemplo, en Lucas Nubi o vexo máis de lateral que de central. Penso que aínda ten moito recorrido para ser un central contundente, un central que manexe certos conceptos de liña, e que no lateral dereito pode ir cubrindo ese período de madurez. Eu vexo, en parte é un xogador que ten bon manexo do balón, entende ben as situacións de darlle continuidade. Bueno, eu creo que tal. Depois está outra reflexión. A mí sorprende, mira o que che vou decir, Carlos. A mí, por exemplo, onte entre as cousas que me sorprendeu foi que repetir a titularidade de Grajera. E poño en letras grandes, negrita e cursiva, o que queira cada un. A min Grajera paréceme non un moi bon fichaxe para o Deportivo. Pero digo que sorprendeu-me que repetira, sí, porque non está fino, porque viña dun partido mellorable en Málaga. En esas situacións, además, como Antonio Hidalgo, que foi xogador, sabe, hai moitos adestradores que tenden a protexer a este tipo de xogadores que veñen dunha lesión, e ir medindo un pouco a pouco a súa inclusión no equipo. A mí sorprendeu-me, por exemplo, que o puxera onte tan. Ben, é certo que neses 20-25 minutos no que o equipo, volvo a resaltar que para min estivo ben, sí. Co plantexamento e con Mella de lateral, Grajera cumpleu ben. Cando empezou a sufrir tanto Grajera como o resto do equipo, cando o Racing de Santander empezou a exixir outras cousas distintas que temporizar en banda dereita,
cando meteu a Mario máis en amplitud, máis en altura, máis preto de Mella, entonces Mella xa tiña que saltar a Mario. Meteu a Íñigo Vicente dentro, meteu a Gustavo xogando continuamente sobre ese perfil para xerar 3 contra 2, entonces Grajera xa non podía cerrar en liña de 5 vixiar as costas de Mella. Entón aí desaxustouse, empezou a desaxustarse o Depor, empezou a sufrir Grajera, empezou a desordenarse o equipo, empezou a cometer o mismo erro que cometeu outro día en Málaga, confundir ser vertical con ser excesivamente directo. Ser vertical tamén require que unha vez que recuperes o balón dunha maneira directa ou indirecta, sexas capaz de sumar pases para, en última liña, esperar que aparezcan as situaciones de superioridade. O sea, tocar para traer, que foi o que fixo o Depor nos primeiros 20 e pico minutos, e o fixo moi ben, o Depor, eso. Aí faltou, por qué? Porque defensivamente xa te desordenabas. Entonces, ofensivamente, a única alternativa que che quedaba era balón directo entre liñas a Jeremai a 80 metros da portería ou directo sobre Zaka. E sabemos que Zaka non é unha das súas virtudes quedarse con eles e darlle continuidade, pausa e xogo de espaldas. Bueno, pois aí empezou a desordenarse o Depor. Aí empezou a ter moitísimos problemas. Por qué? Porque ese posicionamento ni exixía demasiado entendemento defensivo. E despois as prestacións do manexo de liña da última liña, valga a redundancia, non te dá esa capacidade de entendemento tan preto da área. Sí. E menos contra un Racing de Santander que ten moi automatizado cortes, fixacións, saltar a espaldas, fixar en lado contrario para aparecer entre liñas, mobilidade de Andrés, de Íñigo Vicente, de Jeremy fixando, unha serie de cuestións que preto da túa portería, 15 metros, acentúan o risco de pasar o que pasou. Sobre o que decía de Chimo, é certo que non o tes, que é unha baixa moi sensible, que non tes outro xogador para estar aí nese nivel, non? Pero tes que buscar unha solución a que sexa que non este quitándole cualidades ao resto do equipo, porque ti, por cambiar a un xogador, estás fastidiando a Mella, estás fastidiando a Grajera, estás fastidiando a Loureiro, que son demasiados xogadores e demasiadas posicións, non? Cando simplemente por cambiar unha peza. Entón, pois eu buscaría unha alternativa para Chimo que sexa o máis parecida posible. Pois mira, por exemplo, Nubi, por exemplo, aínda que sexa Villares, que non me gusta de lateral, prefiro no centro, pero buscan unha alternativa, pero non toques os demais, porque estaban facendo ben, están notando moito os demais, a veces, Chimo. Ti acabas de dar uns nombres propios. Eu ampliaría con maior importancia outros nomes propios que son os que máis notan este troco ou esta búsqueda post-Ximo de estrutura e elección de xogadores, que para mí son os 4 de arriba. Tamén, claro. Soriano, Jeremai, Mella eu dicía os directamente implicados, non? O que si está claro é que non estamos equivocados e creo que Hidalgo tamén, que é unha peza demasiado sensible a falta de Chimo. Realmente é porque ten moita calidad, ten moito oficio, pero non debía de ser, Carlos. A ver, eu son un enamorado de Ximo. Para mí, claro. Ximo ano pasado estaba no top 3 de laterais da categoría, pero sin ninguna dúbida. Sin ninguna dúbida. Un club con Pubil e con Andrés, o xogador o de Levante, para min estaba no top 3, sin dúda ninguna, para min. O de Levante que marchou a Inglaterra, dice, non? Exactamente. Andrés, non debería de ter tanta tal. Por qué? Porque eu penso que, a ver, tes argumentos para intentar, que é difícil tamén, porque Ximo é o que é tamén, claro, a ver, pero para que non se note tanto, sin desnaturalizar o realmente diferenciador. Cal é o realmente diferenciador? Cando o Deportivo é capaz de xogar en campo contrario e cando é capaz de que eses 4 xogadores estén en campo contrario e se activen a través do talento que teñen. Eso para min é o máis importante da famosa manta, que atrás tes que asumir riscos no posicionamento, pero que están moito máis cómodos os teus centrais. Posiblemente sin privado lle preguntas a Loureiro a Dani como están máis cómodos, se a 15 metros da portería ou a 35 metros da portería, che van decir que a 35. Porque ademais pasa unha cousa, sabes por qué? Porque ese posicionamento medio alto, co talento que tes por diante, te vai a permitir non sufrir tanto sin balón, porque vas a condicionar moito máis a través do balón. E vas ter opción de correxir despois, que na área non tes.
Non tes porque non tes porque non é espacio, non tes non tes ese tipo de xogadores, que non é ningunha crítica, cada un ten as súas características, pero non tes ese tipo de centrais. Acórdate aquel debate que enriquecía moito as opinións, aquelas opinións que enriquecía moito o debate, quero decir, antes de que se configurara a plantilla, sobre un central con unhas características distintas contundente, non? Bueno, un central contundente que manexara a liña, que fora capaz de manexar o equipo, de ter esa capacidade de defender baixo. A ver, un nome propio do que levamos visto, porque ademais xa xogamos contra eles. Un central características Lucas Perrán, el do Sporting, por poñer un nome. Xa sei que as comparacións son odiosas, pero ese tipo de centrais que se sinten cómodos defendendo preto da portería, que manexan liña, que son capaces de interpretar as accións, que manexan ben as orientacións. Eso o Depor non o ten. Dani ten outras cualidades, Loureiro ten outras cualidades, e eso lle penaliza ao equipo, ese posicionamento. Por eso moitas veces o debate de si o sistema, de si tal, non, ao Depor lle penaliza moito máis a nivel defensivo os posicionamentos que estamos a ver que o sistema, sexa de 5, de 4, de 3, porque onte, por exemplo, que Antonio actúa despois dos primeiros minutos da segunda parte, xa con 2-1, o equipo cambia completamente, pecha con liña de 3, pero que pasa a defender 35 metros máis arriba, porque se ve obligado. Xa non vimos tantas solucións por parte do Racing de Santander, e incluso puido empatar, pudo empatar e pudo gañar, incluso porque tuvo, si sumamos as ocasións clarísimas que tivo. Por eso tamén eu decía que o análisis de Málaga, para min, que eu en Málaga discrepaba con un certo análisis de Antonio, pero onte non. Onte, por exemplo, eu estaba moito máis de acordo con que nos minutos finais, ou a partir de que fai os trocos, sí que poido ser un problema de precisión, eficacia, calidade na definición, o que cada un queira poñelo, que en Málaga, porque el influye, modifica, e esas cousas lle permiten ao Deportivo ter outra imaxe. Eu iso sí que yo compro, Antonio, e eu valoro. E a mí, por exemplo, é unha das cousas que me gusta de Antonio Hidalgo. A min gustame Antonio Hidalgo, el volvo a repetir, por activa e por pasiva. A mí me parece un adestrador capacitado para levar ao Deportivo ao seu objetivo. Falamos do problema no lateral dereito coa ausencia de Chimo Navarro, que estaba David Mella xogando este último partido, pero a ver como evoluciona agora a situación no carril esquerdo, porque queda polo de agora sano coa Guiata. Hoxe adestrouse o Depor nesa sesión de recuperación. Está o clube pendiente de que pasa co esas molestias de Escudero, que ao final deixou o equipo, entre comiñas, con 10 no final do partido. Xa tiñamos un drama no lateral dereito e agora no esquerdo pode aparecer outro. Claro, pero eso era un pouco cando se soubo da contratación deste futbolista, que era un dos seus peros, non? Que o mellor o tema físico pois podía ser unha pega, e estamos comprobando que efectivamente, pois bueno, é un xogador que vai haber que tratar con algodóns, porque bueno, esta mínima que ten algo xa se resinte, claro. Bueno, a ver, sí que é certo que pedíamos nos últimos anos unha plantilla curta de xogadores, non? Sí que decíamos para que deixar espacio os que veñan por atrás. Aí estamos. Entón, o que tes que facer é tes un problema, pois intentar buscar unha oportunidade nese problema, non? Tamén pasaría no lateral dereito. Entendo que non sexa a primeira opción, porque hai xogadores na primeira plantilla que tes que aproveitalos, por suposto que sí, pero se está coa atleta ten que xogar. Ademais, un xogador que a mí sí que me convence. Escudero non está. Tes a opción de Rubén López, que a mí non me gusta como lateral esquerdo, non me gusta, aparte onte non estivo moi ben cando estivo nesa posición, pero sempre tes alternativa ao filial. O Fabril está facendo un inicio de temporada espectacular, e oye, pois mira, se non tes outra opción, e se tes outra opción e é mellor a do Fabril, pois apostar por eles. Mira, non nos foi mal apostando por Mella, por Jeremai, por Villares, non foi mal, E que ao final o mellor agora é onde hai que mirar. Se non encontra unha solución do seu agrado Hidalgo no primeiro equipo, pois ten aí a Manuel Pablo. Ademais, lateral dereito, antigo lateral dereito, mellor dito, do Depor, non para que xogue Manuel Pablo, non para iso, pero sí que para que lle diga, para que lle asesore
sobre o que ten na canteira, na base. Ten no Favela Quique Teijo, tamén ten a Pablo García. Son dous moi bons xogadores, penso eu. E non te esquezas que tamén tes a solución de Samu tamén xogou como lateral dereito, aínda que eu polo menos o vexo máis de central. A mí Samu gustame de central, a mí pareceme, pero o decía porque, por exemplo, se non confías en Arnau, bueno, pues tes esa opción de Samu como central, el Loureiro de lateral, porque sí, outro día non estivo fino en Málaga, pero eu tampouco creo que sexa unha cousa individual de Loureiro o seu rendemento. Eu penso que foi un mal rendemento colectivo de todo o equipo, con moitas máis cuestións que únicamente excusarse no rendimento individual dun xogador en concreto. Mira que falábamos antes de Arnau, que xogou a fin de semana pasada, pero es que Arnau, xa comentamos aquí hai uns días, que Arnau non xogaba un partido completo dende hai moito tempo, así que tamén é unha dos problemas que ten Hidalgo nesa liña defensiva, unha liña defensiva na que agora veremos que vai acontecer esta fin de semana contra Valladolid, que ven a Riazor ademais outro equipo moi complicado, outro equipo que tamén ven aí cunha dinámica non quizá a esperada, que agora mesmo de feito están ao borde dos postos de playoff, ainda que, bueno, está todo moi axustado. De feito estaban a chegar mensaxes e quero aclarar unha cousa, porque un ointe di: Peli, eres o central francés do Sporting para o Depor, se é malísimo, gustareche por ser duro, pero é moi frouxo. Neste caso estaba falando, ou polo menos eu entendín a Peli, que falaba polo menos de ese perfil de xogador, non que quixera a Peli a ese xogador para o ese perfil de xogador, e a min, respetando toda a opinión, entendo perfectamente a opinión, faltaría máis, pero tamén vaime permitir o Inte que non comparta. A mí Lucas Perren me parece un central aceptable de segunda división, e o seu rendemento no Sporting de Xixón penso que está sendo bon, un central con experiencia, que se manexa ben, sin escapar do nome que din. Ese perfil de central a min gústame, pero opinións temos todos, gustos temos todos. Igual non é bonito, hai que respetalos. Igual non é bonito de ver con balón, non, Perrín? Pero é bonito de ver noutras situacións de xogo. E o xogo non solamente con balón, é xogala ben e tocala ben, non. Hai moitas cosas máis e máis para un defensa. A min defensivamente é un central que me parece un central interesante para ese concepto do xogo que estábamos explicando. A min, personalmente, pero entendo perfectamente a opinión do Inte, a comparto, aínda que me vai permitir que non este totalmente de acordo. Era simplemente por aclarar. Despois, xa seguindo, para seguir falando do partido, si que vimos nese último tramo do partido, claro, é un mal resultado, porque ao final tes a sensación de que podes incluso levarte o partido polas ocasións das que tiveches, neste caso tamén porque Ezquieta, que eu insisto, Ezquieta é, se non o mellor, un dos 3 mellores porteros da categoría. Eso para mí non teño dúbida ninguna. Un equipo que na segunda metade, especialmente no último tramo, despois dos cambios, que precisamente o dicía Hidalgo na rolda de prensa postpartido, houbo esa melloría tras los trocos, e quizá eu estive sorprendido para ben cun deles, como foi o caso de Stoikov, que ao final foi capaz de xerar esas ocasións de perigo, incluso ese centro que despois pon Loureiro cara atrás e que Nubi non pode marcar. A ver, a mí como resultado me parece moito peor o de Málaga por a contundencia e por como foi o partido. E onte, pois sí, evidentemente, bueno, pudo estar máis acertado, pero a de Novi, por exemplo, é que foi clarísima. O sea, era simplemente buscar un costado, tirar entre dos paus, realmente, tirar un poquillo máis centrado, non? Ese balón tiña que estar dentro da portería. Como di Adri, como decimos? Como decides, a ver? Canto máis cerca, máis despacio. Claro, canto máis cerca, máis despacio, sí, efectivamente. Pero que é certo, que parece mentira que esa xogada, un futbolista profesional, que era clarísima, decir, porque o partido cambiaría, non? Con esa xogada. E bueno, sí, claro, evidentemente o portero estuvo moi acertado, o sea, estuvo moi ben acertado, pero non menos acertado que Germán Parreño, cuidado.
O que pasa que, por exemplo, no segundo gol moito máis xa non pode facer, porque fai un parado en primeiro e que, bueno, no primeiro, sí, no claro, primeiro, sí. Pero sí. está vencido contra o segundo, sí, porque é imposible. Mira, desde aí non se pode recuperar. A de Nubi, bueno, estábamos facendo partido onte na radio, sí. Había unha persoa moi enfadada con Nubi, dicindo que tiña que ir directamente a Sánchez Rubal, estaba enseñando as gafas. Non está por aí escutando Son Alberto Rivero, pero era él. Tú escoitas, tú. Sí, a outro lado pero que é certo. da pecera, pero sí, é certo. Quería mandalo a Sánchez Rubal. Que era unha ocasión clarísima de gol, decir, eu que estiven escoitando a retransmisión de Radio Marca e ao mesmo tempo tamén a da tele, bueno, que se levaban as mans á cabeza, non solamente con esa, sino porque hubo realmente varias ocasións. Por eso digo que a min o resultado de onte non me espanta. Aparte que hai que ter en conta que o Racing de Santander é un dos grandes da categoría, igual que o Deportivo, pues bueno, pues tampouco pasa nada. A ver, non me espanta o resultado, pero ves de perder 3-0 con Málaga, que pero é que realmente ese sí é espantoso. Claro, ese sí é espantoso. Ves de dous empates antes. Ese sí. Bueno, son 4 partidos claro, sen, sí que sen gañar seguidos, ¿no? Por bueno, eso, te pillaron a matrícula e quizás aí ese partido me parece que ten moito máis crítica, no sentido de que fallaron moitas cousas e moitas se fixeron mal, pero bueno, onte incluso pues, e ollo, con Málaga houve tamén varias ocasións moi claras de gol que tamén se desperdiciaron, aparte de arbitraxe que foi lamentable. Bueno, pero onte sí que é certo, facendo o caso que decía Sergio, sí que me quedo con a parte positiva de Stoikov. A min gustoume o de Stoikov, aínda que non foi suficiente para que aprobase Peli, que foi un 4, pero para mí, a min por lo menos gustoume a atitude de Stoikov. É certo que ao final non estivo 100% acertado, igual non contactou co balón perfectamente para rematar, pero sí que tuvo un par de xiros bastante bons, un par de desmarques bastante bons, e unha ocasión que xerou el, non? A que saca do primeiro pao porteiro, non? A mí así que a parte positiva para mí foi... Non me convence por eso, porque non é unha única vez a que non acerta. Xa van varias veces nas que non está acertado. Bueno, a da semana pasada sí que foi máis dramático, sí, que foi de noite, pero o de onte, bueno, é verdade que non tivo unha ocasión tan clara como a do outro día. No, pero bueno, pero que é unha pequena constante que se está repetindo, e eso sí que é o que non me gusta, decir, porque, bueno, hombre, unha vez, pues vale, de acordo, pero outra... Pero a mí gustou a actitude del. Sí que me gustó. Solo faltaba, ¿no? Que sí, creo que é un bo futbolista, pero creo que lle falta, ou por lo menos ata agora o que temos visto coa camiseta do Deportivo, é que no último momento aí é onde non está preciso. Eu creo que non está fino aínda físicamente. Eu creo que é dese tipo de xogadores que necesitan ese tipo de xogadores que collen a forma xogando. Xa. Hai xogadores que a través do adestramento pois alcanzan o seu nivel óptimo, aínda que despois lle faltan as sensacións do xogo, certas cousas, pero Stoikov creo que é o típico xogador que necesita moitos minutos e que necesita minutos para alcanzar ese pico idóneo de forma, e claro, no Deportivo que ten por diante, pois non está tendo esa continuidade quizás é necesaria, porque eu sí que desde o punto de vista físico sí que lle vexo moito marxen de melloría, e concordo contigo. Físicamente, a mí físicamente sí que me parece que está bastante ben. Eu vexo que está eso, non preciso no final, ¿no? Pero si te fixas, por porque exemplo, porque un tío que entra con forza, o sea, sí, pero si te fixas, por exemplo, momentos previos que fai de buscar ese espazo para recibir orientado, para controlar con perna alexada en carreira, facer control orientado para darlle continuidade ou para finalizar ou buscar outro tipo de accións técnicas, lle falta esa chispa, eso todo previo para que despois chegues a realizar esa acción técnica ou esa capacidade de entender o xogo con máis frescura. Dá a sensación de que vai sempre forzado, de que como se lle costara, por exemplo, facer ese desmarque de 5 ou 6 metros para recibir en espazo libre. De feito, moitas veces, fixadevos, algún control que fai ou algunha acción técnica a perde por descoordinación, por chegar agotado, de que dá a sensación de que non está no punto físico óptimo, pero tamén entendo que é dese tipo de xogadores que collen a forma xogando, e no Deportivo, para que xogue teña moitos minutos de Stoikov, pois tens que quitar a Soriano, a Luismi, etcétera.
Pois agora o que imos facer é escoitar onde podemos coñecer os xogadores do Depor, Xoán. Sí, porque se es fan, pero moi fan do Depor e queres coñecer de preto os teus ídolos, este día 22 de outubro ás 5:30 da tarde tes que ir á tenda Movistar da Praza de Pontevedra 12. Ali poderás coñecer tanto a Zaca como a José Ángel, xogadores. Ademais poderás participar no sorteo de camisetas do Depor, sí. Isto sí que é un recordo futboleiro para toda a vida. Ali estaremos os componentes de aquí da Radio Deporte. Estadio Movistar La Liga, isto sí que é fútbol. Escoitas Marcador Coruña. Coruña Sportcentre, un complejo único y moderno en la entrada de A Coruña. Disfruta de nuestra zona de fitness en la que podrás ponerte en forma con máquinas de última generación con la ayuda de nuestros entrenadores personales. Y si te gusta el pádel, contamos con 10 pistas. Juega tus partidos o apúntate a la escuela CSC. Coruña Sportcentre, en Mato Grande. Cervexaría Vázquez. Racións, bocadillos, menudo día de luns a venres e non pode faltar unha boa tortilla de Betanzos. Ven desfrutar dos partidos do Depor a sede da Peña Deportivista Brigantium. Cervexaría Vázquez. Rúa Saavedra Meneses 62 Betanzos. Cervexaría Vázquez. Imos Depor. Atención Coruña, este 31 de diciembre vuelve la San Silvestre Coruña, la cita perfecta para despedir el año corriendo, caminando o simplemente disfrutando del ambiente más festivo de las calles de nuestra ciudad. ¿Eres corredor? ¿Prefieres caminar o la marcha nórdica? ¿Quieres hacerlo con tu perro o junto a tus compañeros de empresa? Aquí hay espacio para todos. Desde los 3 años, sin importar el ritmo, la San Silvestre Coruña es tradición, deporte y diversión en estado puro. No te quedes fuera. Inscríbete ya en sansilvestrecoruna.com y vive una experiencia única para terminar el año en movimiento. San Silvestre Coruña 2025, la carrera de todos. Encontrar el terreno ideal para tu nueva casa, con todas las garantías urbanísticas y legales, un precio adecuado, en una buena ubicación, e incluso un estudio preliminar de vuestro proyecto con la implantación sobre la parcela. Confía en profesionales. ACS Oleiros, Suelo e Inmobiliaria, Che Guevara 33 Bajo, Santa Cristina. Aquí tienes tu casa. ¿Pensando en pizza napolitana con masa madre y al horno de leña? ¿Quizás te apetece una auténtica pasta fresca casera? ¿O prefieres probar verdaderos cortes americanos de carne al puro estilo Steakhouse? No tienes que decidir. Pásate por Fire Capitano en Mato Grande y disfruta de la más sabrosa cocina italoamericana en un entorno cuidado y único. Y si estás de sofá y mantita, te lo llevamos con Deliveroo o Globo. Fire Capitano, we are waiting for you. Es fan, pero moi fan do Depor? Queres coñecer de preto aos teus ídolos? Este 22 de outubro ás 5:30 da tarde ven a tenda Movistar da Praza de Pontevedra 12 e poderás coñecer a Zaca e José Ángel. Ademais poderás participar no sorteo de camisetas do teu equipo. Isto sí que é un recordo futboleiro para toda a vida. Estadio Movistar La Liga, isto sí que é fútbol. Marcador Coruña. Son as 7:47 minutos. Queda moi pouquiño para que rematemos este Marcador Coruña en directo dende o Fire Capitano en Mato Grande. Antes de rematar este espazo, Xoán Alberte, temos que ir por outro. Sí, señor, por Aba Espacios, que é o centro de negocios que habita no singular edificio de formigón e cristal da Nacional 6, ao carón do polígono de Bergondo. Despachos individuais, salas de reunións, formación e coworking conforman a contorna xeitada para traballar e convivir nun ecosistema profesional de calidade. Xa o sabes, o éxito dos teus proxectos ali, en Aba Espacios. Estábamos a falar deses espacios. Vou vos preguntar por un espacio que é determinante sempre no xogo, ou por, mellor dito, xogadores que ocupan un espacio determinante no xogo, como é o caso dos dianteiros. O que quizá pode aportar moi boas prestacións é Mulatieri, con todo eso que aporta ese xogo, esas descargas, esa loita, e outro que aporta máis ese instinto, ese, digamos, ese sentir de ser máis revulsivo. Pero estamos outra vez quizá a falar de que non están de todo acertado de cara a portería. A ver, para min é certo que as dúas opcións son boas, porque Zaca está entre os máximos goleadores da categoría, non? Mulatieri outro perfil, pero dá máis traballo. Para min, se teño que escoller unha opción,
tamén depende moito do partido que xogues, non? Do contexto do partido, do rival que teñas, pero sí que eu prefiro a opción de Mulatieri. Eu penso que casa mellor con Jeremai, con Mella, que dá máis traballo. Penso que sí, e sí que é certo que Zaka para ir ao espacio, para desmarcarse, para recortar para dentro e disparar desde o perfil esquerdo coa dereita, sí que vale, un xogador interesante, pero a min gusta máis o traballo de Mulatieri, que non está marcando goles, claro, que se estivese marcando goles estaría no Sassuolo, seguramente en Italia, non estaría en segunda división, claro, eu penso que sería así, non? Entón, pois, ten que mellorar iso, pero o traballo sí que é certo que nos últimos partidos, os dous, o nivel do equipo foi inferior, tanto os dianteiros como no resto, pero para min o traballo de Mulatieri estivo aí sempre que xogou. Para min, os dous teñen olfato, pero claro, non son dianteiros aínda, vamos a decir, consolidados polo seu currículum, non? Necesitan, pois, penso que máis madurez, posiblemente como dianteiros, pero como di Adrián, eu tamén me decanto máis polo italiano de partida. Non digo que Zaka teña que estar descartado, ni moito menos, porque creo que non fai mal o seu papel tampouco. Son dous xogadores moi distintos. Sí que creo que o italiano aporta moito traballo, xoga moi ben de espaldas e creo que sabe ben onde ten que orientar a pelota, pero claro, faltalles un pouco ese acerto final, non? Ahora, a mí me preocupa tamén un pouco ese traballo, digamos, oscuro que a hora de Jeremai, non? Ainda que, bueno, onte Peli me parece que destacaba na primeira metade, se non é normal, como mellor do partido, sí, na primeira metade, sí. Pero a mí me parece que a Jeremai lle falta algo de liberdade. Non sei se, creo que sería máis rendible sendo el máis libre, é dicir, sendo máis verso solto, e que a mellor eso tamén axudaría tanto a Zaka como a Mulatieri, é dicir, para que se sean máis decisorios, porque non digo que teña que pasar soamente o gol pola inspiración de Jeremai, que é moi boa, pero é tamén inspiración para poder dar un moi bo pase e o dianteiro rematar. Entonces, bueno, a min eso sí que é a parte que ainda non acabo de verlle a Hidalgo, é dicir, que non está acertando un pouco co papel de Jeremai, ou a menos esa sensación é que teño eu. Sí, eu concordo plenamente. Eu creo que outro dos debates, bueno, debates non, de enriquecemento, sí, de opinións que enriquecen o debate, pois sería tamén de donde parte. Exacto, de donde claro. Eu creo que a pregunta é, todos creo que estaremos de acordo en que Jeremai é un xogador moi diferencial dentro da categoría, claro. Vale, entón a seguinte pregunta sería, desde onde ten que partir para ser tan diferencial? Estando xa nos espazos onde ten que estar ou aparecer, ou aparecendo desde banda esquerda, claro. Eu, para min, ata agora, creo que Jeremai lle quitas moitas máis presentacións partindo de banda esquerda que non estando xa dentro. É que poderíamos decir que... Pero tamén te digo unha cousa, dándolle continuidade ao que falábamos antes, Carlos. Penso que tamén ese posicionamento máis alto do Deportivo nos permitiría a todos, incluso eu creo que Antonio Hidalgo estaría máis conforme con que Jeremai partira de inicio sempre de banda esquerda, partindo, xogando desde o posto, non o posto, aí, porque eu creo que por dentro, e sobre todo nese posicionamento tan hundido, unha ten moitos metros para recorrer e outra que é moi neutralizable, e que ela aínda non ten a capacidade de entendemento de xogo de xogar neses espacios tan interiores. Estaba lendo por aquí unha mensaxe da un ointe, hai que rescata como unha opción para ese lateral a un xogador que xogou moito nesa posición a temporada pasada, como é o caso de Rubén López. Tamén lía por aquí máis mensaxes de ointe, algún que se repetía de pola mañá, que de onde estaba Barcia no gol. Dicía por aquí tamén hai uns minutos, gústame Antonio Hidalgo, pero se volve a lesionarse outro lateral o máis
sencillo e o máis lóxico é poñer outro lateral e non tocar o que xa está a funcionar. A Mella e a Jeremai nas bandas, deixarse de experimentos, xogando por dentro, porque o seu rendemento baixa moito, como estamos vendo neste caso con Jeremai, que era precisamente o que estás a comentar, Peli. Sí, a ver, eu creo que lembrade as reflexións que fixo Jeremai ao remate do partido de Málaga, non? Do anterior, contra o Almería, creo que fora, non? Contra o Almería na casa, sí. Contra o Almería na casa. Cando fixo ese gol. Porque fixo o gol. Cando facía referencia ao que lle estaba pedindo Antonio, e que ele estaba totalmente de acordo que si era capaz, que sería un xogador moito máis diferencial. Claro, el mismo recoñecía non dunha maneira explícita, non como unha queixa, pero sí entre liñas, que aínda lle estaba costando, claro, asumir ese entendemento do xogo. Por eso eu penso que partindo de banda é un xogador que ten unha perspectiva distinta, porque el cando é decisivo, cando está de cara á portería contraria. En espacios interiores necesitas entender moito os movementos do rival e entender os espazos para poñerte ben perfilado, por exemplo, sin gañas de aburrir a ninguén agora sobre esos aspectos. Pois para min, partindo de banda esquerda, ten máis capacidade de influir no xogo. Por eso eu digo que creo que se pode resumir a situación en que Jeremai é menos Jeremai porque non lle están deixando ser Jeremai. É dicir, quizás, claro, el ten que cumplir un papel que lle encarga Hidalgo, obviamente, e esa fixación é como un pequeno corsé para Jeremai, e entonces non se encontra con esa liberdade de poder ter esa creatividade que el ten, esa inspiración que pode ter, non? Sí, concordo contigo, pero tamén creo que tampouco nos últimos partidos a estrutura ofensiva do equipo ni está axudando tampouco a ter esa capacidade. Cando vimos a mellor versión esta temporada, en algúns aspectos tamén moi mellorable, cando Antonio optou por Villares, Soriano, Mella, Luismi, Jeremai, Mulatieri. Aí sí que vimos que estaba moito máis cómodo, moito máis a gusto nesa estrutura. Con tanto troco, con tanto vai e ven, creo que perdeu tamén un pouquiño, incluso, pero volvo a redecirlo, para min onte, a pesar de xogar a moitas veces a 75-80 metros da portería contraria, pois fixo cousas moi importantes dentro desta categoría. Podo remeter un poquinho ao final de tertulia, porque quero sacar un tema aquí que sí que me importa moito, que estou bastante enfadado con ese tema. Sí, que ainda quedan 4 minutos, podes. Sí, mira, primeiro, que decir que bendita radio, que sempre está aí, e que sempre está aí para contar o que pasa. Sí. Porque a mí o que non parece normal é que eu son dos que paga por ver a fútbol na tele. Xa sei por onde vas. Son dos que paga, e pago moita pasta cada mes de aí case 20 anos. E a mí o que me cabrea é estar pagando por non ver todo o que sucede nun terreo de xogo. Eso é censura. Entonces, por suposto que censura. Claro. Entonces, mira que a min o partido do Barça Miami co Villarreal a min dame exactamente igual. Totalmente. Non me importa, non teño unha opinión, a min dame igual ese partido. Agora, se hai unha protesta dos xogadores no campo nos primeiros 15 segundos, eu quero velo que despois estarei de acordo, non, dame igual, eso non vou aí, o quero velo, e que non me censuren, o que pasa nun terreo de xogo, pero está moi de moda censurar últimamente na televisión, pero que pasa, que se vexe. Pero que censuran eso, censuran cando hai unha protesta contra un directivo, un presidente, censuran cando pasa calquera cousa, ou non se fan preguntas ahora nas TV que molesten. No, pero seguramente, censuran mil cousas que non sabemos, porque non as vemos. O das preguntas do TV xa dixo Tebas. Hombre, recoñecendo explícitamente. Tú verás, si quieres hacer la pregunta, puedes, pero a lo mejor ya no vuelves a preguntar. Pero porque o periodista traballa para él, pero eso é normal. Agora, no, perdón, o periodista non pode traballar para él. Máis ou menos sí, xa sabemos que sí, porque a produción a realización é por parte da Liga, non? Pero quero decir, o que fai a xente, o que fan os xogadores, eu quero velo e pago por velo, e non están dando iso, non? Entón, por iso, quería deixar a queixa, e sobre todo decir a todo o mundo que aí está a radio, e aí está a Radio Marca, e tamén os outros compañeros, para contar todo o que pasa, e nós non temos ese tipo de problemas para facelo. Non se verá, pero por lo menos podemos contar. Curiosamente, o importante da radio neste sentido foi que donde máis crítica recibiu precisamente Javier Tebas por esa actuación de censura e de omisión do que estaba sucedendo, de impedir que os que estaban vendo o partido se informasen do que sucedía no partido, precisamente as radios, todas elas, foron os que máis paus lle deron
a Javier Tebas. Total. Porque eran los que pudieron contar e o contaron. A mí pasoume, claro, a mí pasoume o Benres, estaba, bueno, puxen o partido, era Oviedo co Español. E cando empezou o partido había unha imaxe de fora do estadio. Sí, bueno, eso é pero que hai fórmulas moi inventivas. Pero informativos tamén, Podo che a min sorpréndeme que vos sorprenda calquer tipo de limitación da liberdade de expresión por parte de Tebas, porque xa demostrou fai moito tempo que a liberdade de expresión que entende el é únicamente a que el quere. Non, que además non lle importa recoñecelo. Isto non é con claridade, isto non é censura, o que pasa é que temos que marchar, que son xa as 8 da tarde. Peli, moitas gracias. Unha aperta, compañeiros. Adri, como sempre, un placer. Un placer para mí tamén, Sergio. Carlos Alberto Sánchez, unha aperta tamén. Gracias, boa semana. Tamén apertas para Xoan Alberto Rivero, tamén para Marc Suárez, que está aquí connosco no Fire Capitano. Voltamos mañá dende a Confusión a 1 da tarde no directo Marca Coruña. Ata mañá, chao.